Os axóuxeres. Axeitar. Imos facer unhas figuras con pezas de madeira. Fixádevos ben e procurad adiviñar que figuras son. Parecerache mentira, pero non vexo a figura. Ten paciencia, xa verás. Fixemos un diamante. Imos con outra. Mira como se move. Parece magia. Fixemos unha árbore. Flor. Ola, Antón. Ola, Lúa. Tes unhas flores moi bonitas. Moitas grazas, Lúa. Ves do hospital? Sí, Antón, veño do hospital. Onde está Pelouro? Estará xogando cos seus irmáns, Xan e Iria. Xa case é hora de xantar, han de estar a piques de vir. Aí ven o amigo Moncho no seu monopatín. Hola, Iria. Hola, Xan. Hola, Moncho. Cada vez andas mellor nun monopatín. Sí, és un rapaz pegado a un monopatín. Gústame iso. A min gustaríame moito aprender. E Pelouro, onde está? Foise con Roy. Andan case sempre xuntos. Sí, é un rapaz pegado a un marciano. Roy. De onde sacaches ese nome? Roy. Non o entendo. Chámanme todos así, por que será? Nenos, a comer! Comer. Sí, Pelouro, comer. Iso sí que é unha boa cousa. Os axóuxeres. O artista de papel. Imos facer unhas cereixas cunha folla de papel. Fixádevos ben. O primeiro que necesitamos é unha folla de forma cadrada. Temos que dobrala varias veces, como se ve na pantalla. Para facer isto ben, primeiro pintamos cun lápis a forma que queremos facer. Neste caso, unha cereixa. Recortámola, como vedes nas imaxes. Cando acabamos de recortar o papel, o único que nos queda por facer é abrilo. E xa temos un ramiño de cereixas. Imos con outra figura. Agora tócalle ao coello. Empezamos dobrando o papel pola metade e debuxando unha silueta como a que vemos na pantalla. Despois, con moito coidado, recortamos a folla seguindo a liña que pintamos co lápis.
A continuación, dobramos o papel como vemos nas imaxes. Cando acabamos de dobralo, xa só o temos que apoiar. E aquí temos un coello. Antón. Escaleira. Imos facer unha escaleira de palabras. A ver se coñecedes o significado de cada unha delas. Empezamos. Me. Me é unha palabra que equivale a min ou para min. Por exemplo, en estáme mirando. Engadimoslle unha letra. Moe. Moe é o presente do verbo moer, que significa desfacer algo en anacos moi pequenos. Outra letra máis. Demo. Un demo é alguén que é moi malo. Por exemplo, ese can é un demo. Imos pola quinta letra. Medio. O medio é a metade de algo, ou aquilo que está na metade do camiño entre dous puntos. Agora, a sexta letra. Médico. O médico é a persoa encargada de curar as nosas enfermidades. Rematamos cunha palabra de 7 letras. Comedia. A comedia é unha obra de teatro ou de cine na que predomina a risa e que, ademais, ten un final feliz.